Vexo que xa tedes montada a carpa. Que diso? Polo Ufés, veño ver a Panxea. Lo ti de donde ves? Veño de lonxe e con sede. Pois empeza ás 8 da tarde. Aquí, no campo da festa. Pero ves algo cedo, non? Carmucha, ven pa aquí e poño unha estrella a este rapaz. Eu tamén irei a Panxea, Moi bien. Así que vas ver a Panxea, non? Sí. É que tema che mola máis, tío. Non podería elixir só un. Sí, o mellor é o de viejo rogal. Mira, a ver se te enteras, meu. Non teño que elixir un tema. Son os mellores, levo seguindo desde sempre. Entendiches? Meu. É o de viejo roquero, meu, é o mellor. Imos vos. O de hoxe vai ser mítico. Nun mesmo festival. 4 grupos e os colegas de Panxea entre as 10 e as 11. Eu non faltarei. Música en vivo e por se fora pouco haberá churrasco. Pero, home, que me estades facendo no bar? Un mosfit?